Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señoras. Imos que a información nesta xornada de xoves 15 de maio, no que lles imos a falar na radio e na televisión municipal de Cerceda, pois dos actos de conmemoración do Día das Letras Galegas que xa comenzan mañán venres. Falaremos tamén da edición da nova festa da terceira idade, que será tamén este sábado, con máis de 700 persoas invitadas. Falaremos dos campamentos de verán que organiza o Concello e tamén recordaremos como foi a presentación da planta de tratamento de residuos textis en Sogama. Falaremos da pose de Don Reis, falaremos do servicio de información por WhatsApp municipal, da homenaxe ao cura Don Albino Verdía, da renovación do DNI e do pasaporte e tamén da oficina de rexistro clave. Xa estamos a xoves, en Cantos Deportes repasaremos o calendario deportivo da fin de semana, onde xa van rematando algunhas competicións e pecharemos co tempo, onde para mañán venres xa temos unha clara melloría e haberá xa máis sol que nubes. Como vimos falando ao longo da semana, este próximo sábado, día 17 de maio, se celebra o Día das Letras Galegas, que este ano ten como protagonista, claro, Cerceda. A Academia Galega decidiu que este ano o Día das Letras Galegas se adique ás cantareiras e á poesía popular oral. A homenaxe está personificado en dúas mulleres de Cerceda, Adolfina e Rosa Casás Rama, xunto con outras 4 mulleres galegas, creadoras e transmisoras da arte e da beleza. Entre elas, Eva Castiñeira de Muxía e as pandereteiras de Mens, Prudencia Garrido, a Meigende, e Asunción Garrido, a Meigende, xunto con Manuela Lema, de Malpica de Bergantiños. Adolfina e Rosa, casadas, dúas mulleres que naceron na vila da Igrexa. O Concello de Cerceda programou para mañán venres, día 16, ás 6 da tarde, a colocación dunha placa na vila da Iglesia na honra a nosas veciñas, Adolfina e Rosa. Ás 7 da tarde, logo no Auditorio Municipal, van a actuar as nenas e nenos do Colexio da Silva, que a súa obra As Ferreñas, da autora Paula Carballeira. Decir que, en este caso, o sábado, o día seguinte, este sábado, día 17, o propio Día das Letras Galegas, ás 11 da mañán, se presenta un mural no auditorio sobre as cantareiras e tamén actuarán as pandereteiras das encrobas que tocarán e cantarán algunha das cantigas de Adolfina e de Rosa. Ás 12 do mediodía, este sábado, haberá un contacontos infantil chamado As Cantareiras. E o domingo, este domingo que ven, día 18, ás 12 do mediodía, tamén haberá teatro coa obra para todos os públicos agora que ven a noite. En canto ao venres 23, continúan os actos do Día das Letras Galegas en Cerceda. O venres 23, ás 7 da tarde, no Auditorio Municipal de Cerceda, actuará Richi Casás, que é familiar de Rosa e de Adolfina e, ademais, músico e autor do libro Foliada na Vila. Vai ofrecer o seu espectáculo 586 cantos, iniciativa do Museo do Pobo Galego, que homenaxea todo aquel traballo de campo que fixo Dorothy Subar xunto co académico Antón Santamarina e que frutificaría nun cancioneiro popular galego editado pola Fundación Barrié. Mais temas, agora falamos da festa da terceira idade que terá lugar este sábado 17 de maio, no que se van a congregar máis de 700 veciños, todo un récord de novo de asistencia á festa social da terceira idade que volverá a ser na Polideportiva de Limeixa a partir das 2 da tarde. Decímoslles que vai a estar o grupo de gaitas San Martiño de Cerceda, que amenizará o xantar, que será a base de xamón afumado, pulpa feira, xarrete asado con patacas e 1000 follas de postre. O dúo Matices estará pola tarde, para que a xente se divirta, baile e teña música. Tamén haberá agasallo para home e para muller de máis idade presentes na festa social da terceira idade, este sábado a partir das 2 da tarde na Polideportiva de Limeixa. Lembren que se teñen calquera dúbida en canto ás inscripcións poden chamar por teléfono o 981 68 60 68 ou achegarse presencialmente á terceira planta da Casa do Concello. Falámoslles agora dos campamentos de verán. O Concello de Cerceda organiza 2 campamentos de verán,
un que será na Silva e outro que será en Cerceda, para nenos escolarizados ata os 14 anos. Se ofertan varias quendas, unha que iría do 23 de xuño ao 4 de xullo, outra do 7 de xullo ao 18 de xullo, outra do 21 de xullo ao 4 de agosto e unha do 5 de agosto ao 19 de agosto. O horario será de 9 da mañán a 2 da tarde, de luns a venres. Tamén existe a posibilidade de un horario ampliado de 8 da mañán a 3 da tarde. O precio por quenda é de 50 euros para o horario normal, serían de 70 euros para o horario ampliado e os irmáns na mesma quenda pagarían 30 euros. Realizarán actividades como xogos ao aire libre, manualidades, visitas ao parque acuático, cociña e terán merenda a media mañán. En Cerceda será no centro cívico e na polideportiva, e na Silva será no local social e no colexio. O prazo para inscribirse será abrirá o próximo luns 2 de xuño ata o 16 de xuño estará aberto o prazo no rexistro do Concello. Máis temas, falamos agora da presentación que tivo lugar da planta de tratamento de residuos textís de Sogama, unha nova empresa que se ubicará dentro de Sogama e que traerá para Cerceda, en este caso, máis empregos. Pasado mes tuvo lugar en Sogama a presentación da primeira planta pública de clasificación textil que vai haber en Galicia, na que xa está aprobada e ten xa o presuposto definido. Será nunha superficie de 8.000 metros cadrados cun investimento de 25 millóns. Aí terá a capacidade para tratar 3.000 toneladas ao ano ata un máximo, podía chegar ata un máximo de 24.000. Vai a crear 30 empregos directos e rematará o segundo trimestre do ano 2026. Imos a lembrar como foi ese acto no que estiveron presentes a conselleira de Medio Ambiente, Ángeles Vázquez, o presidente de Sogama, Javier Fernández Lino, e os alcaldes da Bisbarra, xunto co alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, que acompañou o presidente da Xunta, Alfonso Rueda. Como alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, quero darvos a benvida, por suposto saudar a don Alfonso Rueda, presidente da Xunta de Galicia, dona Ángeles Vázquez, conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático, María José Echevarría, directora xeral, presidente de Sogama, Javier Domínguez Lino, directora xeral de Sogama, Mirta Sueiro, todos os alcaldes aquí presentes, os integrantes da Corporación Municipal de Cerceda que tiveron a ben acudir, os medios de prensa presentes e, por suposto, a todos os asistentes en definitiva. Cerceda sempre defendiu o modelo Sogama, esa é unha realidade, e dende o seu inicio, un dos conceptos a través dos cales se vertebrou esa colaboración é precisamente o institucionalismo, a colaboración institucional que houve, sen dúbida, dende tempos do presidente Fraga á fronte da Xunta de Galicia. Hoxe en día, ademais, danse proxectos, como hoxe vimos saber, que teñen que ver coa economía circular. A economía circular que é un concepto que entronca directamente con distintas cuestións que se veñen promocionando e proxectando no noso Concello. Nós sempre defendemos unha filosofía de equilibrio e de progreso, onde haxa espazo para a industria, para o medio ambiente, para as novas enerxías, e que iso redunde en desenvolvemento económico, en emprego e, por suposto, en sostibilidade. Sempre que sexa así, eu quero aproveitar que hoxe nos acompaña aquí o presidente da Xunta de Galicia, por parte de Cerceda van a ter un aliado institucional fiel, que non lle quepa a máis mínima dúda ao respeto. Todo aquilo que sexa bo para Galicia, que sexa bo para Cerceda e, sobre todo, que sexa bo para a xente, vai contar coa nosa inteira colaboración. Polo demais, con respecto ao proxecto que hoxe aquí se vai presentar dunha planta de recuperación de téxtiles, desexarlles toda a sorte, que sigamos camiñando unidos no futuro, que sexa para o ben da xente, e non me estendo máis. Doulle a palabra á directora xeral de Sogama, Mirta Sueiro, que nos vai aclarar máis aspectos a propósito do proxecto, porque ela seguro que é unha boa coñecedora do mesmo. Moitísimas gracias e bo día. Agradezo que dende o principio vexamos isto como algo transversal e amplio, con moitísimas implicacións que dende logo había que facer. Por lo tanto, gracias ao alcalde de Cerceda, primeiro por ese ofrecemento institucional e polo apoio. É verdade que a Xunta de Galicia e Sogama encontramos sempre, eu creo que atopámonos cómodos neste Concello, unha decisión valiente en moitos anos, moi valiente naquel momento, de
establecer aquí, centralizar aquí algo que era necesario facer, e creo que pasados uns cantos anos demostrouse o acertado a decisión. Primeiro, que se cumpriu con todo aquelo, que se decía que, como acaba de decir a directora de Sogama, aquí hai que dar exemplo de moitas cousas e, por lo tanto, se algo ten que ser sostible ambientalmente, cumprir estritamente toda a normativa para facer do mellor xeito posible as actividades que aquí se realizan, a xestión dos residuos da inmensa maioría dos concellos galegos, hai que facelo con moito cuidado, extremando todas as medidas e todas as disposicións que é necesario tomar. Como creo que se fixo, isto foi crecendo e hoxe crece un pouquiño máis, pero moitas gracias porque estar nun concello, como decía o alcalde, como decía cando veñamos hacia aquí, que considera que o que vou para Galicia tamén vou para o seu concello, facilita moito as cousas. Igual que para os concellos do entorno, están ao redor desta gran instalación e para tantos e tantos concellos, non a totalidade, pero si a inmensa maioría dos concellos de Galicia que pouco a pouco se foron sumando a un proxecto que hoxe é referencia non só, por suposto, en Galicia, senón tamén en toda España, e cada vez que facemos unha cousa volve a selo. Me decía a conselleira que moitas comunidades autónomas están solicitando os pliegos, están dicindo como fixemos este proxecto que todo mundo vai ter que facer, pero que Galicia unha vez máis a través de Sogama volve a ser pioneira. Eu simplemente digo que botemos a vista atrás o que era Galicia en materia de residuos antes da existencia de Sogama, antes da existencia deste sistema, e o que agora todos eses vertedeiros que estaban por toda a xeografía, afortunadamente como cambiou a situación agora. Pois ten que seguir cambiando, e esta é a razón de que hoxe estemos todos reunidos aquí. Dende 1 de xaneiro hai unha obriga de reciclado tamén dos materiais textiles. A toda agora probablemente había que facelo, pero non había esa obriga e esa data na que a partir de agora debe facerse sí ou sí. E unha vez máis entendemos que en todo o que ten que ver con xestión de residuos, con reciclase, con tratamento, isto hai que facelo en unión. A Xunta de Galicia ten que botar unha man aos concellos, é unha obriga que vai ter cada concello, pero cada concello por si mesmo hai que ser realista, incluso se de maior tamaño é moi difícil que o poidan facer. E o lóxico, o normal, e a obriga é que a Xunta de Galicia se implique, e volvemos a implicarnos a través do organismo que temos para facer isto, que é Sogama. Por lo tanto, os empeza unha construción, unha nova liña de traballo dos concellos coa Xunta de Galicia, xa digo, a través de Sogama, cunhas datas, ademais, moi alicatadas, por así decirlo. O segundo trimestre do ano que ven, isto ten que estar non só construído, sino que ten que empezar a funcionar. E, ademais, esta licitación tamén ten de pioneiro que non só é construir unha instalación que ata agora non existe en Galicia, por lo menos con esta dimensión e con estas previsións de futuro, sino que tamén hai que facer a xestión. Por lo tanto, agradezco a todos aqueles que se van ter que implicar en que isto funcione, pois que nos acompañen en esta historia, en esta nova aventura que ten que sair ben pola conta que nos trae. Primeiro, porque é un investimento importante, é certo que unha parte de fondos de resiliencia, pero tamén unha parte importante de aportación da Xunta de Galicia. Outras cousas que parecían moi complicadas cando as fixemos en materia medioambiental, hoxe son unha realidade. Por lo tanto, isto ten que serlo tamén, e estou seguro que a reciclaxe téxtil, que se está convertendo nun problema a nivel mundial, é unha necesidade. Dentro de pouco haberá que leválo con normalidade e seguiremos avanzando nesta Galicia verde, nesta Galicia libre de moitas cousas que hai 25 anos parecíamos resignados a telas e que ahora nos parecería impensable que existese na nosa xeografía. Pois este é outro novo exemplo. Empezamos outra vez, e eu agradezo a Sogama que se outra vez a punta de lanza das cousas que facemos aquí, e se podemos decirlle a outras comunidades autónomas como se fan as cousas ben, pois será sinal de que aquí as facemos con especial excelencia. O cal en materia medioambiental non está nada mal. Por lo tanto, moitísimas gracias a todos. Empezamos esta nova aventura e en moi pouco tempo empezaremos a ver os resultados. Moitas gracias.
Cambiamos totalmente de tema e falamos do que vai haber o día 31 de maio. Sábado 31 de maio se celebra a proba de obstáculos Poseidon Race e tamén se vai a celebrar unha gala de patinaxe na polideportiva. En canto a Poseidon Race, será o 31 de maio, como dixemos, nos recinto do Parque Acuático e os seus arredores. A edición número 4 da Poseidon Race se vai a celebrar con, de novo, prácticamente 1000 inscritos nas diferentes categorías. Como novedade este ano, ás 11:30 da mañán, organizan o primeiro Cross Poseidon Race, unha carreira solidaria de 5 km pola zona do Parque Acuático. O 100% do recardado nesta proba será para doar a Asociación de Esclerosis Múltiple da Coruña. A inscripción costa 10 euros e continúa aberta. Poden inscribirse en ccnorte.com. E logo comenzará xa ao mediodía tarde, comenzará xa a proba de obstáculos de os élite, así a continuación irán as seguintes categorías. A Poseidon Race xa é coñecida como unha das probas máis completas e exixentes de Europa. Proba delo é que veñen os campeóns de España, algúns campeóns de Europa e tamén do resto do mundo. Máis temas, falamos do servicio de información de WhatsApp municipal, xa que o Concello de Cerceda xa ten, dende principios de ano, en funcionamento unha canle de comunicación mediante a aplicación WhatsApp, co obxectivo de ofrecer á ciudadanía información directa con mensaxes de eventos e noticias de carácter municipal. Para darse de alta e recibir as mensaxes hai que ter instalado no seu teléfono o WhatsApp e despois escanear, por exemplo, un código QR que atoparán na web municipal ou nas redes sociais ou incluir na súa axenda o teléfono 609 43 10 78. Hai que enviar un WhatsApp coa palabra alta e desde ese momento xa comenzarán a recibir mensaxes por parte do Concello de Cerceda. Outro tema, o sábado día 31 deste mes de maio, un grupo de veciños organiza unha homenaxe ao cura de Queixas, de Cerceda, de Encrobas de Meirama de Lesta e de Mercurín. Ele, don Albino Verdía, que tamén é colaborador desta casa, e terá lugar na iglesia de Queixas, de Santa María de Queixas, unha misa a 1:30 e logo un xantar ao lado no aparcamento da iglesia. Para o xantar, que será a base de entrantes, pulpo, carne, con postre e tamén agasallo, o precio de 40 euros, para os adultos e nenos e nenas de 20 euros. Logo, a partir das 4:30, actuarán as pandereteiras de Encrobas e o grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda. Recordamos tamén que se alguén quere renovar o DNI ou o pasaporte, o poderá facer o mércores da próxima semana, 21 de maio, donde un equipo, unha unidade móvil da Policía Nacional estará en Cerceda e en concreto vai a estar no Auditorio Municipal para realizar o trámite de renovar o DNI ou tamén do pasaporte este ano como novedade. Se queren, teñen que pedir previamente cita nas oficinas xerais do Concello, na planta baixa, para renovar o DNI o día 21, mércores, en Cerceda, este ano como novedade tamén o pasaporte. Falamos agora da Oficina de Rexistro Clave do Concello de Cerceda, porque o Concello de Cerceda dispón, dende xa tamén o ano pasado, unha oficina de rexistro clave para emitir credenciais digitais para relacionarse electrónicamente coas administracións. A obtención da identificación clave se realiza de xeito presencial no Concello de Cerceda, na Casa Consistorial. Calquera persoa que así o desexe pode obter de xeito presencial, sin ter que desplazarse fora de Cerceda, a identificación clave necesaria para acceder aos servicios digitais e a acreditación de identidade que se fai nesta oficina donde un empregado público verificará a identidade mediante a presentación do DNI e de un número de teléfono móvil donde chega a mensaxe SMS de benvida ao sistema clave. En canto aos deportes, estamos xa xoves, repasamos o calendario deportivo da fin de semana donde xa van a pechar moitas das competicións, algunhas xa remataron. Lembramos que na segunda categoría Galicia xa rematou e na terceira categoría Galicia, última xornada para os tres equipos do Concello. Carral B Atlético Cercedense, eso será o domingo ás 12 do mediodía no campo do Castro en Carral.
Rodís xoga na casa, Rodís Curtis, o partido do domingo ás 5 da tarde no campo das Tinajas, e o San Martiño tamén remata na casa contra o Xuventude de Laracha o domingo ás 5 da tarde no campo de herba do Roxo. Os xuvenís no fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuvenís rematada a Liga a fin de semana, manteñen a categoría e van a disputar agora a Copa con eliminatorias. O primeiro partido xa será Arteixo C, Atlético Cercedense, este sábado ás 12:30 en Arteixo. Tamén están na Copa os cadetes. Nesta eliminatoria mídense o Deportivo Esclavas, Atlético Cercedense cadete o domingo ás 12 de mediodía en San Pedro de Visma. Comenzan a Copa tamén os infantís na casa, Atlético Cercedense infantil e Irís o domingo ás 11:15 no Roxo. Pola súa parte, os benxamíns van a xogar Oza Cesures B, Atlético Cercedense Benxamín B, xogarán o sábado, este sábado ás 10:30 no campo do Loureiro. Pola súa parte, os prebenxamíns van a xogar en Santirso, loitando polo título, Santirso Atlético Cercedense Prebenxamín, este sábado ás 11:45, ás 12 menos cuarto, no campo do Monte en Santirso. No fútbol femenino, no fútbol 7, o Atlético Cercedense recibe na casa o Mesoiro. O encontro é o domingo ás 10 da mañán no Roxo. E tamén rematando a Liga, os veteranos na segunda división de veteranos, Cercé Veteranos Betanzos Norte, o domingo ás 11 da mañán en Orellán, e na segunda B de veteranos, Unión Campestre San Martiño, o domingo ás 10 da mañán en Montrobe, e Sporting Map Rodís de veteranos, o domingo tamén ás 10 da mañán en San Pedro de Visma. Rematamos co tempo. Para mañán venres Galicia vai a recuperar xa definitivamente a influencia anticiclónica con circulación do nordés. Con isto mañán teremos algunhas néboas en comarcas do interior, se irán disipando para chegar a ceus abertos en xeral. Decir que as temperaturas van a experimentar un moderado ascenso, especialmente as máximas, e os ventos soprarán frouxos do nordés, sendo moderados no litoral. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio, onde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión Manuel Eirís, e na redacción en quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.